Teño moitas ganas de galo. Hoxe coámonos na terceira edición dos premios Digo Choveu. E viñemos contarvos todo o que non se ve diante das cámaras. Vinde, vinde! Ai, encántame o teu chupete! Que amigo, vas gañarte un premio ou non? Non me poñes esa cara que eu tampouco. Estamos con... Benigures. Sempre tiven ganas de aprender a tocar un instrumento como é a zanfona. Tíamos os roles, eu collo a zanfona e ti o micro. Veña, ahora pa diante. A min isto non me sona como a ti. Dai, dai. Estou fichado ou non? A min dábase mellor a cabritiña, O cando eu nací, miña mãe non tivo... como distorsionou isto? Rapaces, animadervos a tocar algo. Agora é o vosso turno. Metemos o pau dunha escoba aquí en Digochiño. Que sentides os gañadores? Moita emoción. Estábamos que temblábamos, verdad? Gravar con Estéreo Digo Chiños era o premio, e salir na tele. Canto galego falades, veña? Demasiado! Demasiado. Cal é a vosa palabra favorita en galego? Antes de empezar, cando vin que, o sea, xa estaban a tope de enerxía, eu casi me puño a chorar detrás. Eu non podo parar de dar as grazas a nenos e as nenas e aos profesores, eu de verdade a mí xa non me colle o corazón no peito. Eu estou un pouquiño enfadado contigo. A ver, no, por qué? Por que vexo a tanta xente con esa camiseta e eu non teño ningunha? A petar a outra porta, eu non as teño. As letras galegas, ainda que se celebran o 17 de maio, pois que tamén son todos os días do ano. O galego non hai que falalo un día solo, hai que falalo sempre. Sempre, digo chulo.